Agora imos a falar dun tema que xa é, non ten para darlle tanta mofa, nin tanto chascarrillo, nin tanta cousa, porque é un tema que, bueno, que ten moita presencia na sociedade, que de algún xeito, eu personalmente, non sei se dice sufrín, padecín, tive en contacto con el, e que, o mellor, estamos aí ás portas tamén de sufrilo, non estamos libres de nada deso. Entón, é moi importante o traballo que fai estes investigadores para localizar onde está o foco deste tipo de enfermedades. É unha cousa non é fácil, non é unha cousa... Eu penso que, aínda que isto non seña para rirse, penso que a sonrisa e o riso, eu tiña unha avoa que tiña unha demencia, e ás veces, claro, facíame reír, non? Dábame certa... Era unha sonrisa terna de decir, bueno, mira o que fai e tal, pero hai que tamén comprender a toda esta xente que está padecendo estas enfermedades e como sufren eles como sufren a imposibilidade de loitar contra ela moitas veces. Entón, agora, sen máis, doulle paso a Mercedes Novo, que nos vai falar do Alzheimer. Moi boas tardes. A verdade é que síntome un pouco rara aquí, porque a verdade é que estou participando nun foro de ciencias da saúde cando eu realmente pertenzo pois ao grupo de Química Biofísica da Facultade de Ciencias do campus de Lugo. Nós somos químicos, somos físicos, traballamos con moitos aparellos, pero vou presentar aquí a nosa pequena contribución cara a dar un pasiño máis a comprensión dos procesos que levan a esta enfermedade, que realmente supón un reto moi importante na nosa sociedade. Hai que ver que do orden dun 7% das persoas maiores de 65 anos sofren da enfermedade de Alzheimer. É seguro que isto vai ir aumentando. Debido ao envellecemento da poboación, vamos ter un aumento desta poboación enferma de Alzheimer. De feito, pensase que... ao mellor, é que me quecín de encendelo. Pénsase que no 2050 ou por aí vamos ter triplicada esta cantidade de persoas afectadas pola enfermedade. Non é só unha enfermedade que afecta ás persoas, aos enfermos, sino tamén a todo o entorno que lle rodea. É unha enfermedade que, dende o punto de vista social, é moi limitante para as familias, para os coidadores de estas persoas, non? Lamentablemente, o diagnóstico de Alzheimer hoxe en día non se pode facer en etapas moi prematuras. Este faise tendo en conta, basicamente, é un diagnóstico clínico. Entón, o que se observan son os síntomas de deterioro cognitivo que teñen as persoas. É dicir, empeza con unha perda de memoria, tamén afectando a linguaxe, a capacidade de comprensión de outras persoas, e en etapas máis avanzadas aparecen as síntomas de que non se pode levar a cabo tarefas do día a día. Tamén existen, e cada vez estáse traballando máis neste tipo de probas de neuroimaxe, onde se intenta tamén ter un diagnóstico desta enfermedade. Aquí temos imaxes feitas con tomografía de emisión de positróns, que parece que é unha das técnicas máis avanzadas para esta detección, pero tamén, neste caso, a detección ten lugar cando xa estamos nunha etapa moi avanzada. O que parece que está ben comprobado é que moitos anos antes de aparecer os síntomas desta enfermedade está comenzando ese deterioro no noso cerebro.
Realmente os efectos que se observan nun cerebro coa enfermedade, con unha enfermedade avanzada de Alzheimer, como se pode ver nesta imaxe, son moi importantes. Un cambio morfolóxico moi importante que afecta a todas, sobre todo as zonas da memoria, da linguaxe, e son cambios que realmente están a destrozar, digamos, o cerebro destes pacientes. Estos cambios veñen dados por a morte das neuronas, que son as células que son responsables da transmisión dos impulsos nerviosos, e estas neuronas nos enfermos de Alzheimer vese que teñen como unhas marañas que se chaman os novelos neurofibrilares, que están formados pola proteína tau, que está ligada ao transporte de nutrientes nestas células. Que como ese proceso vese alterado, pois chega un momento en que esas células non poden vivir máis e morren. Tamén outra característica do Alzheimer é a presenza das placas amiloideas ou placas senís que se observan e que están formadas por uns fragmentos de proteína que son os beta-amiloides. E deso é do que eu vou falar hoxe. Estas placas son como unha acumulación de estes fragmentos de proteínas que non é que estean aí porque non deben de estar, sino que realmente os beta-amiloides son os fragmentos que se forman de xeito natural, nun proceso natural, onde as membranas, unha proteína, que é a proteína precursora do amiloide, vese, digamos, cortada a través dunhas enzimas en trociños. Estes trociños, segundo as enzimas que estean traballando aí, poden ser máis pequeniños ou poden ser máis grandes. E os máis grandes son os que teñen máis tendencia a agregarse e son os que dan lugar a estas placas. Este beta-amiloide, aínda que ao principio e onde máis se observan é no exterior das células, realmente están tamén presentes dentro das mesmas células e pénsase que tamén teñen que ver con aquelas marañas que veíamos na imaxe anterior. Como dicía, pode haber distintos tipos de beta-amiloide de distintos tamaños, e os que son pequeniños non son perxudiciales. Por que? Pois porque son moi solubles, é dicir, permanecen no citoplasma das células e podense eliminar facilmente. Os que son máis perxudiciales son aqueles que teñen un tamaño maior. Este tamaño medido en aminoácidos, que son as unidades que forman as proteínas, dinos que o de 42 aminoácidos, que é o máis grande que se forma nese proceso, o A-beta-42, é o que ten maior tendencia a agregarse e tamén o máis tóxico de todos estes beta-amiloides. De feito, está comprobado que cando unha unidade de amiloide está separada, está formando o que os químicos chamamos un monómero, unha unidade soa, esas non son tóxicas, elimínanse, aparecen nas células de xeito natural e elimínanse sin máis. O que sí que está comprobado que é tóxico son os agregados deste beta-amiloide. Aquí temos un esquema de todos esos procesos de agregación do beta-amiloide, empezando por estos monómeros, estas unidades soltas, ata acabar nas fibras maduras, que son as que forman esas placas senís que estábamos vendo antes. Pois ben, nesta agregación, como vedes, hai moitas diferentes tipos de agregados, de tamaños e formas,
Inicialmente as investigacións fixáronse sobre todo nesas fibras, porque claro, eran as que se veían nas histoloxías e pensábase ao principio que eran as causantes da enfermedade. Mais adiante foise comprobando que realmente esas fibras, esos agregados que aparecen, esas placas, son simplemente residuos que van quedando a medida que aparece, que se forma esa agregación, que existe esa agregación. E cada vez máis a comunidade científica está máis convencida que os que realmente teñen un efecto tóxico son os agregados que aparecen nos primeiros estadios dese proceso de agregación. Entón, esos agregados pequeniños que se forman cando esas unidades se pegan unhas a outras son as que causan ese efecto neurotóxico no noso cerebro. Pois ben, a nosa investigación e o obxectivo desta investigación foi estudar ese proceso. Como decía, sou química e a nosa investigación é unha investigación básica. Tamén quero decir que antes de chegar á investigación aplicada son necesarias estas investigacións. É necesario comprender como é que ocorre este proceso para poder despois buscar algunha estrategia para frenalo, para paralo, para cambialo, para facer algo con el. Entón, a nosa investigación foi estudar como funciona, como é que ocorre esta agregación. É unha cuestión de tempo, hai que deixalo simplemente tempo para que en algún momento chega a agregar, que é unha das teorías que hai na bibliografía, porque claro, tamén a enfermedade de Alzheimer é unha enfermedade progresiva, entón pénsase, bueno, pois xoga o tempo un factor importante neste proceso de agregación, xoga a concentración de amiloide un factor importante nese proceso de agregación. Tamén, como son esos agregados, como son de grandes, que tamaño teñen, que forma teñen, identifícanse como as especies tóxicas que se detectaron en algún estudo. Ben, pois para intentar contestar a estas preguntas nos fixemos unha investigación baseada no que realmente non sabemos facer, que é a espectroscopía de fluorescencia. A fluorescencia é unha emisión de luz que ven de certas moléculas cando se lles envía luz inicialmente, cando son iluminadas por unha fonte de luz. Dentro destas moi diversas técnicas que hai na espectroscopía de fluorescencia, nos utilizamos unhas técnicas que se veñen desenvolvendo nos últimos 20 anos, que son técnicas de fluorescencia ultrasensibles, que poden ver unha cantidade moi pequena de moléculas, polo tanto unha cantidade moi pequena de luz. Basicamente, a que utilizamos neste estudo foi a espectroscopia de correlación de fluorescencia, que chamaremos FCS, que vou a explicar por enriba un pouquiño despois. Vou vos contar como é o procedimento. A idea é estudar como aparece esa agregación nos estadios moi iniciais. Entón, o que facemos é, primeiro, o máis importante, partir de amiloide non agregado. Hai que desagregalo, temos que estar seguros de que cando comeza o experimento aí todos están como monómeros, como unidades soltas. Ademais, para velos, eu teño que facer que teñan fluorescencia, que emitan luz. E, polo tanto, isto faise moi a menudo os estudos de biofísica, vanse marcar con unha molécula que é fluorescente, que emite luz cando eu a ilumino con unha fonte de luz. E despois, é cuestión, pois, de ver, observar o proceso cando pasa o tempo, cambiando a concentración de amiloide non marcado que é o engado nese sistema e ver que é o que está a pasar aí. O procedimento experimental, aínda que pareza sinxelo, é un dos puntos
máis importantes neste estudo. Partimos de beta-amiloide comercial, utilizamos o beta-amiloide de 42 aminoácidos porque é o máis importante neste proceso de formación de agregados, pero tamén é imposible traballar con el. De feito, se un busca na bibliografía, pois casi todos os estudos están feitos con aqueles máis pequeniños, porque son moito máis fáciles de traballar con eles. Por que é tan malo de traballar? Pois porque se pega todo. Isto pégase a punta da pipeta, pégase ás paredes dos recipientes que estás a utilizar. Entón, do que botamos ao principio desagregamos, facemos que seña monómero e despois vamos a observar como forma os agregados, deso queda moitísimo menos na nosa mostra. E ese é un dos grandes problemas de cuantificar este proceso, porque claro, se eu penso que teño 100 e ao final teño 10, pois non sabemos en que estamos. E aquí é onde as nosas técnicas, a espectroscopía de correlación de fluorescencia, ten as súas ventaxes. Bueno, isto é unha foto de parte do noso instrumento, que é moito máis complexo que a isto, pero está baseado nun microscopio confocal. O que facemos con este microscopio confocal é crear un foco na nosa mostra, que é o que temos aquí, que é o que intentamos representar aquí con este círculo, e este foco é tremendamente pequeno. É un foco de femtolitros, 10 elevado a menos 15 litros, que iso é, créedeme, algo moi pequeno. Entón, o que vemos, utilizando mostras que tamén están bastante diluídas, polo tanto, concentracións baixas da sustancia que emite fluorescencia, nos o que registramos é a luz que nos chega cando as partículas pasan a través da mostra, a través do foco. Entón, con esas condicións dun foco pequeno e de unhas disolucións tan diluídas, conseguimos ter en torno a 1 a 10 moléculas en foco, que tamén é unha cantidade moi pequena, e con eso podemos ver as fluctuacións da intensidade da fluorescencia cando as moléculas están dentro ou saen fora do foco que estamos a observar. É dicir, cando hai moitas moléculas aquí dentro, entón temos moita intensidade, cando unha sale, pois baixa a intensidade, cando outra sale, baixa outra vez a intensidade. Entón, analizando estas fluctuacións, podemos saber cantas moléculas eu teño na miña mostra. E reais, é dicir, o número que sacamos de aquí, da amplitude destas fluctuacións, é un número real, é as moléculas que hai. Que máis sacamos destes estudos? Pois tamén estas fluctuacións tamén dependen do tamaño da molécula. Se o tamaño da molécula é moi grande, entón van moi lentas e atravesan o foco moi lentamente, e as fluctuacións que eu observo son lentas, mentras que unha molécula máis pequena vai moito máis rápido e, polo tanto, atravesa o foco máis rápido, as miñas fluctuacións son moito máis rápidas. Entón, cando teño partículas pequenas, teño fluctuacións rápidas, partículas grandes, fluctuacións lentas. Eso, analizando matemáticamente, a través do que chama unha función de correlación, obtense estas curvas que vamos a ver, que son os nosos resultados experimentais, que sabedes que non teñen nada que ver con un beta-amiloide, pero é a nosa curva experimental. Nesta curva experimental, o tempo que lle leva a molécula a atravesar este foco ven traducido nun tempo de tránsito máis curto cando a molécula é rápida e máis largo cando a molécula é lenta. Ben, entón, analizando tamén estes tempos de tránsito, o que temos é tamén información sobre o tamaño da molécula. Como levamos isto ao noso sistema? O noso sistema é que nos primeiro temos monómeros
de beta-amiloide. Este é o noso punto cero, o noso punto inicial. Algúns deles están marcados, emiten fluorescencia e como son pequenos, son rápidos e polo tanto teño un tempo de tránsito pequeno. Cando se produce a agregación e teño agregados aquí mesturados na miña mostra, pois estes agregados vanse mover moito máis lentamente, van a atravesar o foco máis lentamente e polo tanto vou ter un tempo de tránsito máis alto. Cando teño unha mestura entre os que non están agregados e os que están agregados, pois vou a ter os dous tempos, os dos monómeros e os dos agregados. Entón, analizando estes tempos, vou poder determinar os tamaños dos agregados e tamén do monómero e analizar o que hai no sistema. Mais que a eso, tamén, a parte da curva de correlación que pertence aos monómeros e aquela que pertence aos agregados, vai nos dar información sobre canto hai agregado e canto non está agregado, as proporcións de cada un deles. E como decía ao principio, tamén a amplitude destas curvas está relacionado con o número total de moléculas que temos aí e, polo tanto, nos dá a cantidade total. Polo tanto, todos estes parámetros van ser analizados neste estudo para sacar información sobre o tamaño, a forma, as proporcións, a cantidade total que temos desos agregados. Ben, inicialmente, como decía antes, pénsase, hai moitos estudos que se basean un modelo dese estilo, que claro, como a enfermedade de Alzheimer é unha enfermedade progresiva, pénsase que esos agregados van crecendo co tempo. Entón, a medida que transcurre o tempo, cando se forman estes monómeros, a medida que transcurre o tempo, pois vanse formando agregados. Pois iso é o primeiro que nos quixemos comprobar. Entón, o que fixemos foi analizar as curvas de correlación dependendo do tempo dende que preparamos as mostras, que sería o tempo cero, e cando facemos a medida. As curvas que obtivemos para unha mostra dunha determinada concentración de beta-amiloide e utilizando tempos en torno a 2 horas dende a preparación da mostra, vemos que non hai cambio no tamaño dos agregados. Non hai ningún aumento do tamaño dos agregados e os agregados existen xa dende o principio e todos teñen un tamaño en torno a cerca de 2 milisegundos de tempo de tempo de tránsito. Tampouco cambia a cantidade de agregados, non se agrega máis por culpa de deixalo máis tempo. Sempre esta contribución debido aos agregados permanece constante. Polo tanto, esta idea de que os agregados van crecendo co tempo realmente non se corresponde cos datos experimentais que nos obtivemos. Polo tanto, estamos nunha situación en donde xa dende o minuto cero, xa dende o momento en que esa mostra de amiloide está no medio fisiolóxico, xa se forman agregados. Entón, agora vamos a observar que é o que pasa, o efecto que ten a concentración. Pasa isto a calqueira concentración? Hai agregado, seña cal seña, a concentración de beta-amiloide que eu teña na miña mostra? Bueno, pois eso o estudamos tamén obtendo as nosas curvas de correlación para un certo tempo a distintas concentracións de beta-amiloide. Aquí vemos como as curvas vanse desplazando cara a concentracións máis elevadas, cada tempos máis altos de tránsito, e a primeira cuestión é que pasa que os agregados, o tempo de tránsito vai aumentando cando eu aumento a concentración. Son máis grandes esos agregados a medida que aumento a concentración? Pois como vemos aquí, o tempo de tránsito dos agregados, aínda que fluctúa sobre un valor, é un valor constante que non depende da concentración de beta-amiloide que eu teña. É dicir, o tamaño dos agregados é sempre o mesmo, sempre se forman o mesmo tipo de agregados.
O que sí que cambia é a proporción destos agregados. Vemos aquí como a concentracións baixas de beta-amiloide prácticamente non hai agregados e cando vamos aumentando a cantidade de beta-amiloide aumenta a proporción dos agregados e obtense unha gran cantidade de agregados nesa mostra. Entón, o que se obtén destos datos quere decir que hai concentracións, a concentracións baixas de beta-amiloide non teño agregación, mentras que a concentracións altas sí que teño agregación. Entón, o que temos é un modelo deste tipo onde a unhas certas concentracións esos beta-amiloides se manteñen prácticamente como monómeros, como unidades libres e, polo tanto, non teñen un efecto tóxico no noso organismo, mentras que cando vou a concentracións altas sí que o hai. Este tipo de fenómenos existen en moitos procesos naturais e chámanse fenómenos críticos. É dicir, o comportamento desta agregación de feito ocorre con agregación de moitas proteínas e de outras sustancias e que non se produce a concentracións baixas, pero empeza a producirse cando se está por enriba dunha concentración que se chama a concentración de agregación crítica. Entón, cando nós estamos nesta zona, en zonas de concentracións baixas de beta-amiloide, estamos libres da formación desos agregados. Cando a concentración que teño de beta-amiloide aumenta por enriba de un determinado valor, que é esta concentración crítica, temos formación de agregados que pode chegar incluso ao 80% da amiloide que teño que está agregado. Esta concentración, aínda que é unha concentración pequena, é bastante máis grande da que temos normalmente nas nosas células de beta-amiloide. As concentracións de beta-amiloide que hai nunha persoa normal andan por esta zona. É dicir, aí non temos agregación. Que o que pasa? Que hai estudos que demostraron que nos enfermos de Alzheimer non é que produzan máis beta-amiloide, senón que o eliminan peor. Entón, cando non o eliminan, vaise acumulando e chega un momento en que pode superar esa concentración de agregación crítica e, polo tanto, formar esos agregados. Polo tanto, o que demostramos neste estudo é que existe esa concentración crítica, que podemos, digamos, estar a salvo se mantemos as concentracións de beta-amiloide por debaixo dun determinado valor, e que por enriba dun certo valor aí ocorre unha agregación e unha formación de agregados que, ademais, podemos tamén caracterizar. Estos agregados non son todos exactamente iguais, pero sí que se distribúe o seu tamaño en torno según a distribución típica de moitos procesos de agregación e analizando esta distribución chegase á conclusión de que estos agregados en promedio están formados por 50 unidades de beta-amiloide. Eso pode parecer que é un valor moi grande, pero dareos conta que estos agregados son agregados moi pequeniños e os comparamos con esas fibras que forman as placas seníes que teñen miles e decenas de miles de moléculas de beta-amiloide. Ademais, vemos que a forma destos agregados é unha forma alongada, tipo cilíndrico, e desta maneira podemos caracterizar este tipo de agregados que se están a formar aí.
Que é o que sacamos de conclusións con esta investigación? Bueno, pois, primeiro, unha conclusión moi importante é o feito de que exista unha concentración crítica, xa que iso determina un tipo de mecanismo que está recollido tamén na bibliografía e que é particular de moitos destes procesos, e que derivan que cando eu quera os tratamentos que se derivan de este resultado é que eu teño que manter esa concentración por debaixo desa concentración de agregación crítica. Como se pode facer? Pois realmente hai diversas estrategias que están en estudo, en fase de investigación preliminar ou incluso hai algunhas que xa están en estadio de ensaio clínico. Podemos reducir a produción de beta-amiloide. O que pasa é que xa dixemos que o problema dun enfermo de Alzheimer máis, senón que o elimina peor. Entón, quizá aí é onde está a maior a estrategia máis acertada, que sería a eliminación de beta-amiloide. De feito, non fai moito que apareceu pois unha noticia de un ensaio clínico do laboratorio Grifols, que de catalán, onde o que facían é un tratamento con enfermos de Alzheimer en fase moderada, onde lles extraen o plasma sanguíneo, porque se sabe que o beta-amiloide vai transportado pola albúmina. Entón, cando eu extraigo ese plasma, lle saco esa albúmina que leva o beta-amiloide e lle poño outra nova, a sustitúo por unha albúmina limpa, por así decirlo, estou sacando beta-amiloide do medio, do plasma, do líquido cefalorraquídeo, e desa maneira estou como limpando este beta-amiloide. Este beta-amiloide hai que velo como un pouco o lixo que lle queda ali a célula e que hai que sacalo de ali para que non produza danos no cerebro. Hai outras aproximacións, como son os fármacos que poden inducir a reducir a formación dos agregados. Hai outras tamén vacinas de cara a que se cree a creación de anticorpos contra o beta-amiloide. De feito, neste desenvolvemento de vacinas está a traballar un ex profesor da Facultade de Veterinaria de Lugo, Pedro Pesini, que está agora nunha empresa Araclón e que está a desenvolver este estudo xunto coa Universidade Clínica de Navarra. Están, creo que tamén en fase de ensaio clínico. Polo tanto, hai camiños cara a diseñar estrategias, polo menos para frear esa enfermedade. Hai que seguir facendo investigación para comprender mellor cales son os mecanismos que están a desenvolver esa enfermedade e por eso eu sigo apostando por a investigación básica, a investigación aplicada e a investigación de feito multidisciplinar que permita que os coñecementos das distintas áreas se podan utilizar todos de cara a un obxectivo común. Simplemente quero agradecer o financiamento deste estudo por parte do Ministerio de Ciencia e Innovación, por parte da Xunta de Galicia, especialmente tamén en contratos para Sonia Freire, que foi a autora deste traballo, a autora material, a que estivo no laboratorio dentro da súa tese doutoral, e vos agradezo moito a vosa atención. Gracias.